Mil flores arredor, nun lugar que está preto de aquí. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. Abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. Abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Tecla constípase. Ten paciencia, Willy, é como diste sempre, despois da chuvia. Sae o sol. Pero cando? Esa é a pregunta. Mira! Oh, é precioso, escoita. Non. Xa verás cando te colla. Cólleme se podes. Aí verás como podo. Mira, estou a carón de ti. Oh, a arañeira de Tecla. Mira como está. Estragoulla toda a chuvia. Que vas facer, Maya? Ten cuidado, Maya. Nunca se sabe. O mellor esa bella bruxa está por aquí. Oh, é increíble. Tecla nunca deixaría así a súa arañeira. Vámonos de aquí, Maya. Que facedes vos aquí? Xa está todo mollado. Hola, Tecla. Esbirrou enriba de min. Estou ferido, Maya. Estou morto. Cando estás doente nunca te deixan en paz. Pensas que me contagiou a doenza? Ah, dubido moito, Willy, pero ten aspecto de estar moi, moi enferma. O que debemos facer é coidala. Sei que che fallan as antenas. Teño as antenas moi ben, e se non queres axudarme, pedirei a Flip. Kurt, queresme partir o lombo ou que? Sinto, meu amigo, pero o teu lombo precisa estes coidados. Hola. Oh, pobre Flip, que che pasou? Hola, Maya, é o meu lombo. Faime sufrir con tanta humidade. Como estás? Ben, grazas, pero Tecla estáche moi maliña. Mala sorte. Métenos medo a todos na pradería esa bella bruxa. Non és moi amable, está moi mala e ademais doille o lombo. Está ben que queiras axudar a Tecla, pero é moi perigoso. Oh, Ademais, non sei remedios para arañas. Sinto, Maya. ben, que se lle vai facer? Temos que buscar algún remedio para ela, Willy. Cando era pequeno, a señorita Cassandra dábanos xelea real. E desconstipámonos. Iso é, seguro que iso cura unha araña. Grazas, Willy, és un xenio. En serio? Veña, Willy, vamos. E ademais está tosindo moito. É terrible. O mellor podíamos lle dar unha pouca xelea real. Pero está reservada para a raíña Maya. E tamén para as larvas. Sabía que ian dicir iso, pero de veras que está moi maliña. É unha araña, Maya. Sí, é unha araña, pero tamén é moi bella e está só. E se lle levases mel? É bo para a tose. E ademais encontrarías un pouco mellor.
Grazas, Maxestade. Vou coller un pouco de contado. Ven comigo daquela. Aquí está. Collo dai. Rico. Creo que é suficiente. Maia, non te achegues a ela. Seguro que aínda é perigosa. Non se preocupe por min. Vou moi rápido e está moi enferma para collerme. Vale, logo. Ten cuidado. Veña, vamos. Por favor, Maia. Por que temos que facer isto? Non quero acabar no estómago dunha araña. Agarda aquí por min. Vou procurar algo para levármolo mel xuntos. Vixía o saco, vale? Non. Ai, teño tanta fame. Moi ben, só collerei unhas gotiñas de nada para coller forzas para enfrontarme a Tecla. Vaya. Ai. Ai, nunca probaron mel tan rico. Só unha gotiña máis para a viaxe. Que? Ai, non queda. Ai, que vou facer? Ei! Xa levache a túa ración para hoxe, abelliña. Veña, vaite xa. E outra bola de própoli. En efecto, non hai cemento mellor para a colmea. E 2... O que? Debo estar toneando. Willy, será moito máis fácil levalo con isto. Non ves? Claro, escoita. Axúdoche a levar o saco, pero máis nada, vale? Veña, Maia, non deberíamos espertala. Non ves que está dormindo? Que queredes agora? Marchade daqui! Pero traemos un remedio para curarte. E desde cando as abellas axudan as arañas? Admíteo, viñeches para envenenarme. Diso nada. Xa! E agora marchade antes de que me enfade. Pero se só é mel. Non é así, Willy. Ai, pero se non o queres, non importa, Marchade! Fora! Xa está! Marchade! Veña! Xa! É inútil, Maia. Non acepta o propo... a nosa proposta. Ai, porque é moi desconfiada. Temos que atopar a maneira de que trague os remedios sen decatarse. Iso é, xa sei. A xulgar pola súa posición non vai ser fácil. Hai que botarlle o mel na boca directamente. E que pasa se o mel non cura as arañas? Shhh, non digas parvadas, Willy. É própole. Willy. É que de feito... o pro... Collino!
Pensas que está morta? Ai, non, Maia! Oh, está realmente acabada. Ten cuidado. A culpa foi toda miña. Collimos. Non podes facernos dano, só queríamos axudarte. Ah? Síndome mellor. Sí! Hola, la, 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 la. Estou como un buxo. Ben, penso que vos debo bastante. Ui, o lombo. Pero repítovolo, non volvades a chegarvos á miña arañeira. Entendido? Quen ia pensar que o própole podería curar un constipado? Non é estupendo. E foi Willy quen o descubriu por ser un lambón. E fuches moi valente ao axudar esa araña, Maia. Estou orgulloso de ti. Mirade, fíxonos un agasallo.